Eu son A, de Steve Tassane. E Tassane é un poeta, novelista e activista. E eu son A, e fai referencia aos nenos dos, dos campos de refugiados que non teñen documentos, non teñen familia, non hai nada que os identifique, entón, simplemente os coñecen pois, con unha letra. Non? E, o autor dixo que necesitaba contar esta historia para que todos nos decatésemos de que, de, de como é esta vida. Non? O protagonista, este A, é un rapaz que ten dez anos e o día dese, dese, décimo aniversario decide empezar a escribir un diario porque os, os vixiantes deste campo de refugiados sempre lle din que ten que quedar todo por escrito. El, como non ten papéis e non ten nada, non lle creen cando el conta como se chama seu pai, como se chama súa nai, como se chama el, ninguén lle fai caso porque non hai nada por escrito. Entón, el decide que a partir de agora vai escribir un diario para contar como é a súa vida. Como é a súa vida pois, con outros cinco nenos, dos que lle chaman nenos non acompañados, que cada un deles identifica pois, eso, con, con unha única letra, e vai nos contando pois, como é a súa vida, porque eles eh, o único que, que tentan conseguir é pertencer a algún sitio. Non? Entón vai nos narrando pois, eh, esa forza de vontade de, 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 de ter un fogar, digamos. Non? Un libro que vai dirixido especialmente a un público juvenil, pero que penso que todos os adultos deberían ler tamén.